Gealsa participará mañá no foro de emprego Festem para buscar talento mozo. A compañía líder na fabricación e distribución de conservas de pescados e marisco Gealsa participará mañá no foro de emprego Festem na Coruña. Trátase dun encontro entre mozos, estudantes e titulados, así como as principais empresas no ámbito da ciencia, tecnoloxía, enseñería e matemáticas. O é buscar diferentes perfiles que incorporaran diversas áreas da compañía, segundo explicou Elena Garrido, directora de recursos humanos de GeaLsa, que tamén incidiu na aposta global da compañía conserveira pola captación de talento e a colaboración coas diferentes institucións educativas, especialmente en Galicia.